todos, moitas grazas por a primeira agradecer como non a Real Sociedade Económica Amigos do País a amable invitación e merecida invitación tamén. Eu algo sei de intervencionismo, de planificación e de cousas dese estilo. De urbanismo sei algo menos, pero cando me plantexaron eles o tema de que podemos facer para aplicar o tema do urbanismo ás teorías do plan, ás teorías de intervención, a teoría económica do socialismo, etc., a este tema, que é un tema moi interesante. Depois empecé a buscar, hai boa literatura. Eu sempre recomendo ao respecto o libro de Joaquín Azpitarte, Urbanismo e Libertad, que é o mellor libro que existe en castellano sobre estes temas. Entón, vamos a ver que pode salir de aquí, a ver que tema pode salir de aquí. Repito que eu, máis ou menos, o que teño máis estudiado é o tema do planexamento e o tema do intervencionismo, que son temas propios da escola austriaca, porque son temas derivados da... A escola austriaca, basicamente, é un método, senón é o tema de falar aquí, pero, basicamente, en cuestión de políticas públicas, o que explica, o que defende a futilidade do intervencionismo. O vello von Baber, un dos fundadores da escola, decía o seguinte, decía os alumnos sempre, repetía sempre, gravaba na cabeza, decía, o poder non pode derrotar a lei económica. E decía así, o poder non pode derrotar a lei económica. E metía yo así, este que yo gravaba, decía, como un profesor non pode, vamos a ver. Había un rei que era o rei Canuto de Inglaterra, non? Que era un rei, foi un rei moi famoso, porque daba lle órdenes ao mar, castigaba, decía, miraba que as tormentas así facíanlle daño á illa e destruíanlle os barcos e facíanlle todo, entonces castigaba as tormentas, prohibía as tormentas e castigaba e puñalle multas. E amenazaba con severos castigos en caso de que non disantan. Decía, pero se é un rei moi poderoso, un rei moi poderoso, pero un rei moi poderoso non pode derrotar a lei física. Por moi poderoso que sea un rei, un emperador, como Calígula, que tamén castigaba o mar cando se poñía bravo e non deixaba atacar, non? Pero só o emperador del mundo, e que? Por moi emperador del mundo, o poder político non pode derrotar a lei física, non pode prohibir os terremotos, non pode prohibir as tormentas, non pode prohibir as chuvias, todo o mundo entende, non? É obvio, por menos que xumando moito, se queda castigada a tormenta. Non podes, por moito que mande. Pois o mismo decía o vello von Baber aplicada á economía. É dicir, o poder político non pode derrotar a lei económica. Por moito que se poña, por moito que bata e poña castigos e cosas polo estilo, a lei económica busca por onde salir e non lle fai caso. Eso é o que costuma pasar. Eso que decía o vello. Pero sempre temos esa arrogancia de que podemos dirixir desde o poder político, tendo o poder político, que podemos dirixir, digamos, as forzas económicas, ou podemos dirixir as forzas sociais, e podemos dirixir unhas cousas. E podes influir, pero normalmente o que faz é descoordinalas, é facer daño por outro estilo. Facer daño ou salen por outro lado, ou te salen por onde non esperas, ou teñen consecuencias non previstas. E isto que basicamente o que di a escola austriaca. Nin o plan pode funcionar, nin a intervención pode funcionar. Pode conseguir a corto plazo o objetivo, pero vai te xerar unhas consecuencias non previstas moi superiores. Isto de Colle von Mises un libro que se chama El socialismo, criticando a imposibilidade económica e teórica do socialismo, e dedicoulle un libro que se chama Crítica del intervencionismo, dicindo como as intervencións do Estado, sobre todo na vida social ou no sentido de precios, poden conseguir o objetivo, pero teñen unhas consecuencias perversas coas que non se contan. Isto basicamente é o que estábamos a decir. E deso máis ou menos o teño estudiado, etc. E o urbanismo? Porque o urbanismo normalmente cando estudiamos estas cosas na escola austriaca nos centramos, por exemplo, nos sistemas económicos, o socialismo. Por que fracasa o socialismo? Pois un problema de cálculo económico, un problema de imposibilidade de planexamento, etc. Vamos explicando por que non funciona. Porque non funciona e non pode funcionar. Non que non funcione nun caso concreto histórico, sino que non pode funcionar por unha serie de problemas. Despois, se queran as preguntas, salen, non? Pero ese é un bello debate, que foi un debate moi serio na ciencia económica dos anos 20, que dura hasta hoxe, que siga habendo debate ao respecto, non? Porque agora están os marxistas, que sí que se pode facer e tal, que se pode facer o marxismo, cibercomunismo, como un comunismo con computadores e cosas por estilo. Pero, bueno, é un debate que non é aquí o caso. Pero, bueno, a tesis principal é esa. Nin o plan pode funcionar, nin a intervención pode funcionar. Entón, que pasa co urbanismo? O urbanismo, repito, non está moi estudiado. Normalmente estudiamos grandes políticas. Sí, o socialismo como un sistema teórico, pois o socialismo ilirio, o socialismo yugoslavo, porque fracasou. Tal. Ou estudiamos pois grandes políticas de rentas, políticas de precios, ou cosas así polo estilo. Empezamos a estudar estas cosas e aí estamos cómodos. Pero que pasa? Cando chegamos ao micro? Non aos concellos. Iso digamos que o temos menos estudiado. Entón, eu vou facer aquí algunhas afirmacións e despois no debate... pois se sale, pois contestan ou preguntan ou discrepan, non? Porque eu tamén veño aquí a aprender, paso, xa que veño aquí, podemos aprender algo tamén.
Deso se trata. Entonces, eu fago unhas afirmacións, repito, sacada, obviamente, hago de literatura consulta, pero básicamente é aplicar os principios da escola austriaca sobre o socialismo e sobre o intervencionismo, sobre o cálculo e sobre o intervencionismo, aplicados ao ámbito urbano. Entón, eu distingo como dous ámbitos. Un ámbito do planexamento, do plan, e outro ámbito da intervención. Intervención do poder local, neste caso, na vida económica. Non me refiro a ningún concello en concreto. Xa non é unha crítica a ningún concello de Santiago, que é onde resido, e que o mellor conozco, pero tampouco a de Vigo, que tamén conozco, etc. Non é ningún concello en concreto, sino que é un ámbito abstracto. Onde que... non? Entón, o primeiro que vou falar un pouco é da cuestión do plan, non? No momento, a escola austriaca é moi crítica da planificación, porque basicamente porque non se pode conocer o futuro, e do pasado non se pode extrapolar o futuro. Non? É un problema de información, e porque, e además que hai unha crítica tamén moral, no sentido de que a planificación é unha limitación da acción, é unha limitación do uso da propiedade ou uso da propia persona a hora de actuar. A planificación basicamente consiste en restringir a liberdade. Non? Pero tuvo moita aceptación, a idea... Todas as ideas da planificación soviética tuveron moito éxito, se concretaron, por exemplo, en Europa con Jean Monnet, pai da Unión Europea e comisario xeral do plan francés, só que non era unha planificación tipo soviética, pero era un plan tamén, era un plan, digamos, indicativo, que sea, pero a idea de que se pode planificar cual vai ser o futuro dun país, o sea, que facendo normas, prohibiciones, multas, incentivos ou que sea, que se pode determinar cual vai ser o futuro dun país e temos na cabeza, prefiguramos cual vai ser o futuro dese país. Esta é a crítica que se lle fai. Non? Entón, o plan, desa idea de plan, que tuvo moito éxito nos anos 50, tamén tuvo éxito en España no franquismo, e en outros países, imitando o modelo soviético, se considera moi exitoso, o famoso plan Feldman-Mahalanobis, que se chamaba así, que eran planes quinquenais, aquí se intentaron facer planes semellantes para intentar acadar o que se consideraba que era un éxito o da economía soviética ao principio. Non? Entonces, esos planes despois baixaron e ahora a día de hoxe só se aplican a gran escala no mundo, digamos, occidental, só se aplican incluso tampouco no socialismo. O socialismo tamén abandonou, o resto que queda abandonou cualquier tipo de esperanza no plan, pero en cambio reviven ou consérvanse no ámbito local. En España nacen no, así tal cual está ahora, como plan, non como intervención. Como plan nacen, creo que en España nacen no ano 56 con a lei de ordenación de Franco e se concretan no plan xeral de ordenación municipal, o plan xeral de ordenación urbana. O sea, é un sitio onde se conserva aínda o plan, non? O sea, a idea de planificar cual vai ser o futuro dunha cidade ou dun espacio urbano ou do que sea. Digamos que a outros ámbitos se abandonou, non hai un plan galego a gran escala de planificación xeral de Galicia, pero sí que quedan ou se conservan certo prestixio a nivel local, ¿no? Como vimos, o problema do plan é un problema de falta de información, un problema que non se pode saber o futuro, a máis que os plans normalmente acostuman a ser moi rígidos e que cando é necesario un cambio hai que volver a facer o plan, o problema que chamaban os clásicos do retardo, ¿no? Es decir, que tens un plan feito, hai unha escasez, pero tens que volver a refacer o plan, contaban así nas anécdotas da Unión Soviética, como mellor faltaba un componente, ou facían os zapatos, é unha anécdota, non? Pero facían os dous zapatos do mismo pé, e non podían deixar de facelos, porque de volver a facelos había que volver a facer o plan outra vez de novo. Porque estaba planificado que era así. Volver a facelo, hai que volver a refacer o plan, chamar arriba, que está isto tan mal. Non é como funciona un sistema de mercado descentralizado que para a planta e punto. Non, ali hai que volver a refacelo, volver a calcular, ou como haya unha escasez crítica, como haya unha mala colleita. Se tens planificado que vai haber tantas patatas, resulta que este ano non choveu, hai menos patatas, que faz cos camións, que faz cos tractores, que faz cos fertilizantes, que faz con todas estas cosas. Digamos que o planificado non é capaz de prever todas estas circunstancias. Teóricamente, é o máis racional, é unha especie de arrogancia da razón, non? A idea de que podemos planificar e poñendo os medios, conocendo, extrapolando e facendo todo tipo de... Bueno, boa parte das técnicas matemáticas conocemos hoxe en día, as ciencias sociais están sacadas de aí, a programación lineal, por exemplo, outras cousas, non? O Kantorovich, que era xente toda tan fina, que estaban todo día planificando cousas, non? Pero que ainda conserva, digo que no local ainda conserva certos prestixio, e sigue usando. Entón, o que quería, a ver que os parece, despois discutimos. O primeiro tipo de plan é decidir o uso da cidade, a que se vai a dedicar a cidade, non?
hai moitos o primeiro plan, dice, no, esta cidade ten que ser unha cidade de servicios, esta cidade ten que ser unha cidade industrial, esta cidade ten que ser unha cidade turística, ou ten que ser unha cidade estás planificando cual vai ser o uso da cidade. E entonces pretendes diseñar a túa cidade, o teu urbanismo, ou a túa industria, ou as túas transportes, as túas comunicacións, pois de acordo con o seu objetivo de cual vai ser a túa cidade, non? Por exemplo, hai moitos exemplos de crear Silicon Valleys. Como Silicon Valley funcionou, é unha cidade así que chaman as inercias, non estas cosas palabras que se usan agora, non? Silicon Valley funcionou, pois se trata de replicar Silicon Valley en calquer parte, non funciona. Funciona porque o Silicon Valley deu sen Silicon Valley, pero non porque poñas aquí por unha serie de cousas, poñas unha universidade, pois unha cosa, non ten por que salirte. Porque non ten por que salirte, porque non se pode conocer cual vai ser o futuro. Eu sempre digo que cando eu estudaba, e era profesores moi listos os meus, cando eu estudiaba, pois falábamos do futuro de Galicia, estou falando fai 35 anos, cando estaba na carreira, non? Falábamos de como vai ser a Galicia de hoxe. Non sei que máis de, máis si, máis de, máis así, máis sumas e tal, e máis cousas destas e tal, e que vai ser, non sei que, a biotecnología, vai ser a cousas de cerámicas, que estaban moi de moda daquela, e non sei que lle preguntou polo textil, non, eso non ten futuro, eso vais a facer en China. Acertou. No, o problema é que se planificou. Menos mal que non se planificou. Se chega a planificarse todo para facer así, estamos che vos. Non. Porque non se sabe por onde vai a vir o futuro. Non sabe que vai a facer. Non se sabe qual vai ser o uso da tua cidade. Te presumes que vai a ser isto. Non? Entón, queres darlle como un uso. Depois que hai outro debate si ten que a cidade ter un uso ou ten que ser cidades mixtas. Non? Eso xa falaremos despois. Non? Que os teólogos, os xeógrafos da Escola Austríaca, Pierre de Rocher e outros, cando falan disto, non, as cidades teñen que estar mixtas e non se poden planificar. Normalmente porque as cidades, as industrias medran unhas asociadas ás outras e moitas veces collendo residuos unhas das outras, aproveitando o que fan unhas, o que outras deixan, o que outros non utilizan, aproveitalo e facendo, pero non se sabe moi ben que uso. Sabe, fai falta unha economía política do lixo. Xa fai tempo que non se estudiou lixo, e normalmente foi un problema que tiñan os planificadores soviéticos, que non estudiaban ben o lixo, entón non sabían que facer cos desperdicios. Un sistema de mercado, isto sobra, facemos aquí. Ahora estou lendo que se van facer co resto das cáscaras de gambas, que se poden facer películas como de plástico para separar así os amón, os embutidos, os plásticos que hai no medio, que se poden facer de cáscara de gamba. Non? Isto é link que están investigando en eso. Bueno, pois se fai, que un residuo, unha cosa que se tira, pues aproveita e se fai unha industria totalmente nova de eso. Pero eso normalmente non se pode planizar. Pois se non se pode planizar isto, os usos dunha cidade non se poden planizar. Porque non se sabe por donde vais a ir a cidade ou por donde vai a ir. E esquecen, por exemplo, todas as leccións que nos dá a xeografía económica ou que nos dá a xeografía urbana dos cambios de cidades. Parece que as cidades sempre están así adicadas ao mismo e cambian. Miren Detroit, por exemplo. En Galicia, miren Ferrol. Cando era pequeno, era unha cidade punteira. Me acordeu que era punteira de todo, un montón de industrias, era unha cidade moi puxante, moi tal, e decaeu, bueno, pues decaeu por moitos motivos. Pero es que a mellor non podes evitar que decaiga, como non podes evitar que decaiga Detroit, porque simplemente a industria que faz pues, é obsoleta, ou faise en outro sitio, ou faise de outra forma, ou requiere de outros insumos. Entonces, non podes saber donde va estar o futuro. Ou unha cidade turística. Turística, mentras este a modo do turismo. Ou unha cidade de servicios, mentras están de modo do servicio. Non se pode saber. Entón, hai que deixar operar, digamos, as forzas empresariales que elas saben mellor, conocen mellor o entorno, antes que, digamos, diseñar todo cual vai ser o uso dunha cidade. Porque digo, a primeira planificación é esta, decidir que tal cidade vai ser para a industria, tal cidade vai ser para tal... Non se sabe. Contame, un señor conocido en Pittsburgh, dice, no, porque Pittsburgh era unha cidade de acero, era unha cidade de industria pesada, pues, e que se dedica, un profesor amigo meu, que se dedica, no, agora se reconvertixo, agora é unha cidade universitaria. ¿Quién iba a decirlo? ¿Quién iba a decirlo? Pois pues, reconvertixo en universidade, pois pues, non sei, había unha universidade boa ali, tuvo uns profesores boas, e aquilo foi para diante. Eu que era unha cidade de industria pesada, de obreiros, así tal, que teóricamente non é o ambiente, digamos, típico de unha universidade, pois convertirse unha cidade universitaria. E ao revés, cidades que eran ao mellor outros tipos se convirtieron en cidades de industria pesada. Porque se non se sabe por onde vai a vir, porque non se sabe
cuáles van a ser os materiais do futuro, que industria vai ser no futuro, como vamos a mover no futuro, etc. Ese é o problema que ten o plan. Se así que o racional, dice, no, o racional sería planificar isto. Entón, o primeiro é isto. Pediu que hai esa tentación de crear Silicon Valley, parques empresariales ou cidades del futuro, sin saber se a túa cidade vai triunfar ou non. Porque senón non se pode saber a priori. Se pode intuir, ver e tal, pero non se pode saber a priori. Entón, ese é o primeiro problema que hai coa planificación urbana. Que ti ao mellor faz un plan moi grande, despois ese plan non te vale para nada. Porque a cidade non vai por aí. E non só, é que non só non vai por aí, que impides que vaya por onde debería ir, porque o plan te limita ese tipo de cousas. A través pues, de restriccións de construcción, de insuficiente dotación de parques industriais, de insuficiente dotación de infraestructuras adecuadas para ese tipo de cousas. Porque ti planificaste para servicios ou para turismo, e ao mellor é un sitio fantástico para facer, sei, acero, ou aluminio, ou chapa, calquera cousa así. Non? Este é o primeiro punto. Que podemos discutir despois, se se pode planificar ou non. Eu creo que eso é empresarial, eso non se pode saber, digamos, por un matemático que faga ali unhas cuentas. Non se me explico é de aí deduzca, que pode, as matemáticas poden ser útiles e poden darte unhas tendencias. Pero cuidado, unha cosa, a mí me gusta moito estudiar a futurología científica, non a futurología dos magos, pero unha cosa que aprendín é que do pasado non se pode prever o futuro. Se os futurólogos ou as inteligencias artificiais esta cosa foran tan potentes, non estarían traballando ali, estarían especulando na bolsa facéndose de ouro. Pero demostra que nin eles son capaces de predecir os precios dentro dunha semana. Con que superan serán ricos hoxe. Con que superan serán ricos hoxe. Van ali, compran a corto ou especulan con eso, xa se fan de ouro. Se o superan a ciencia cierta. Pero que pasa que non o saben a ciencia cierta. O vello Swan de Lugo, que foi un dos fundadores, un dos pais da Escola de Salamanca, decía que só Dios nosso Señor é capaz de poñer os precios. E nadie máis que Dios nosso Señor sabe cual vai ser os precios do futuro, e os precios do futuro non se poden saber, se poden intuir, se pode especular con eles, pero non se poden saber. Se superan saber, non estaríamos aquí, estaríamos correndo xa comprando no mercado continuo. Si ou non? Poñemos o internet xa, xa compramos ali, supera, para que non sabemos. Facemos apostas así, pero non sabemos. Dous, a zonificación, o que se chama aquí calificación urbanística, non? O segundo tipo de planificación, non? Decidir dentro da cidade a cual é o espacio que ten que ter cada uso. Depois, este terreno é para residencial, este terreno ten que ser para industria, este terreno ten que ser para comercios, non? Ese reparto de terrenos en zonas que se fai tamén de forma planificada, entendendo pues, que a cidade, como decía un experto desto, como decía, no, es que Vigo vai medrar para ali, decíame así, fai 20 anos, non medrou para ali, medrou para lá. Pero eles pensaban que iba a ir para ali, no, pues non foi para ali, pues, non sei por qué, pero non foi para ali. Foi para lá. Non? Entonces, pero cando ti fas o plan, pensas tanta cousa urbana, tanta cousa industrial, tanta cousa tal. Normalmente, un austríaco diría, mira, dese funcionan os precios. Normalmente, as locacións industriais non fai falta que se planifiquen. De feito, hai ciudades, eso non se estudian, non se usan de modelo, hai poucas, pero hai algúnas que non teñen plan. Por exemplo, Houston. Houston, además, negou o povo en referéndum, negouse sempre a ter plan urbano. A xente construye como quere. E eu facía bastante parecido das outras. Porque espacios. Aí teñen unhas pequenas limitacións, por exemplo, que non pode haber prostíbulos ou cosas de sexo a 500 metros dos colexios, cosas dese estilo, non? Pero, quitando eso, hai bastante libertad, porque obviamente a un empresario que quere fabricar unha planta de aluminio non se vai poñer no centro da cidade. Por un simple motivo, o terreno é moito máis caro. Collerá terreno barato donde hai algúas infraestructuras. Por pura lógica, non fai falta que eu planifique, xa el se pon ali, non se lle ocurre ali. Normalmente, quen quere vivir xa busca espacios agradables, que non haya industrias, que non haya malos cheiros e cosas polo estilo, xa se busca, se non vendes o piso, non eres capaz de fabricar, entón, pero claro, ese tipo de cosas xa se ordenan solas, pero claro, é a idea de que se pode planificar determinar usos e cosas polo estilo, claro, iso xenera, pues, malas asignacións, como vemos así, vemos que ao final se politiza o urbanismo e ao final o alcalde, o concelleiro, quen sea así, pues, decide, pues, te pode facer rico, te pode facer pobre. Movendo así un lápiz un metro, uns centímetros, non?
E ese é o problema que se xenera. Además, digo, como sabe o alcalde ou o concelleiro, que respecto que son xente competente, non estou dicindo que sean competentes, pero como poden eles saber por onde vai a ir tamén a cidade e cuáles son as zonas adecuadas para unha cosa, para unha cousa, para outra, non? Isto, pero claro, moitos problemas que vemos deste estilo veñen de aí, moitos problemas de corrupción que leo eu na prensa dos concellos veñen de cousas destas. Que alguén sabe que o alcalde ou vai facer por ali, entonces compra antes, etc. Non? En justo que isto non hai, compras onde queres e vendes onde queres. Pero repito, xa o terreno se ordena, non está desordenado. Está igual, porque normalmente xa os usos máis sucios ou así, xa van para sitios que non molesten, para evitarse pleitos e evitarse cousas, aparte co terreno máis barato, os sitios residenciales teñen a súa forma, etc. E despois, hai o debate de si, aparte de zonificar e de crear zonas, repito, hai Houston, que é unha cidade que non ten, ahora está de moda Georgion, en la India y la Basa, también en la India, que son ciudades que no que operan sin plan. Son ciudades que crecieron mucho en los últimos años, no tenían así, eran como una especie de suburbios, que nadie les hacía caso. Empezó a haber promotores privados, empezaron a hacer cosas, y ahora son ciudades que funcionan perfectamente, no solo eso, son sitios de acogida de alta tecnología, sitios de residenciales para las clases altas, y todo funciona, o lixo, todo fan en el privado. Y todo... Son ordenaciones de corte privado. Compras un lote de terra e urbanizas, que é como se facía antes, eh? Que non é unha cousa que... Porque pensamos que estas cousas do urbanismo veñen da noite dos tempos. Repito que en España veñen así un pouco despois de Napoleón con a administración francesa, así, non? E allí Alfonso Cerdá en Barcelona, Chueca en Madrid e tal, fixeron algunhas cousas, pero non era isto. Agora, os sistemas antigos era, eu compro terreno, urbanizo e vendo despois a urbanizado, non espero que o concello me urbanice. E a revolución industrial, as industrias eran así tamén. Primeiro a industria, se miraba por onde iba, e despois viña o transporte. Por iso o primeiro ferrocarril foi Barcelona-Mataró, porque era onde había industria. Entón, o ferrocarril iba a onde facía falta, non se creaba por crear. Entón, e o mesmo que se facía co urbanismo e outras cosas. Miraba onde iba, quería vivir a xente, compraba o lote entero e urbanizabas e vendías. Non necesitabas que permisos ni cosas por o estilo. Urbanizabas con agua, que había daquela, bueno, con agua, os suministros que alcantarillas e cosas polo estilo, o que fixera falta naquel momento. Digo que de pasa parte deste debate da zonificación, existe o debate que plantea, por exemplo, os urbanistas de corte liberal, como Jane Jacobs, non? Vida en vuestras grandes ciudades, por exemplo, falan desto. Ela, por exemplo, gustalle moito que non se planifique, e é moi crítica, por exemplo, co urbanismo de corte ideolóxico, porque o urbanismo tamén ten ideoloxía, non todo. O urbanismo de corte marxista, por exemplo, de Le Corbusier ou Oscar Niemeyer, por exemplo, o caso de Brasilia, que son cidades creadas así como de diseño, con usos separados, unhas zonas para vivir, outras zonas para traballar, outras zonas para comprar, etc. Non? Eso é un modelo como moi planificado, con zonas así de pues, urbanas e para vivir en elas, todas outras. E a Jane Jacobs non lle gusta as cidades mixtas. Calla de todo no sitio. Además que é unha forma de integrar a sociedade, que está a sociedade sempre viva e que sea a cidade moito máis segura, porque a tesis dela que mantén segura unha cidade son os veciños, que haya sempre veciños na rúa vendo, controlando, e cosa polo estilo, é a forma de evitar o delito, non establecer como uns bloques residenciais como se fixeron en moitos sitios do mundo que solo para vivir, pero sin ningún tipo de servicio nin comercio debaixo, e outras zonas solo de comercio, non? El gustalle que os usos mixtos, pero bueno, este outro debate se deben dividirse en zonas ou estas deben estar máis ou menos mezcladas dentro do que se poda. Entón, que é un debate urbanístico. Repito, os libertarios ou liberales defenden que máis ou menos que este mezclado, que se poda misturar os usos, e outros que isto teñen que estar, digamos, como máis separados. ¿No? Entón, hai este debate das zonas, e como establecelas, como determinalas, claro, porque non tendría máis valor se non fora, porque te tens unha propiedade, literalmente, pues, te quita que te dan valor a gusto. ¿No? E iso por qué? Porque un señor se levanta e non lle gusta onde vivo eu, dice que isto ten que ser rústico, ten que ser tal, e inmediatamente miña... non podo obrar na miña finca que non lle fago daño a nadie ou ao revés, non? Te podo facer rico un terreno que tiñas ali, te podo facer rico simplemente porque te recalifico. Non? Non creen que un pouco tamén deixar en mans, digamos, de decisión política o valor das terras, o uso das terras, cosas polo estilo, que supoño que estas decisións serán honradas, pero poden non ser. E a veces pasa, digo polo que leo na prensa,
Eu non sei nada, nunca conocen a ningún corrupto. Pero digo, que na prensa leo que a vez en cuando se dan estos casos, non? Aparte que, coas figuras de asente urbanizador e así, realmente te poden expropiar a propiedade cun ben para un uso privado, non para un uso público. Non? Entón, digo, cando digo eu sempre que en España non hai propiedade, que en España hai usufructo, a isto me refiro. Nadie ten garantizado a propiedade da súa propiedade. Mañan se recalifican por interés general e cache sin ela. A justo precio que te poñan. Si ou non? Justo precio que fixan eles mismos tamén. Non? Entón, é unha cousa rara iso da propiedade. Non? Pero bueno, sin meterme máis nesto. Digo que ao final esta planificación, ao final o que implica é unha expropiación de facto da propiedade. É dicir, que con un mero cambio de plan, digamos que a túa propiedade pode ser afectada, non afectada, ou pasar unha estrada por ela, ou expropiála para facer un ferrocarril, ou por que entendan pertinente. Entón, digo, xa non é unha cuestión solo de que me guste máis ou menos o plan, é que literalmente o plan pode, digamos, expropiar de feito a propiedade dunha persona. E se non expropiar os usos desa propiedade. Non? Despois temos toda a idea de planificación, por exemplo, de protección de espazos. Non? Por exemplo, os cascos históricos das cidades, que pasan moitas cidades do mundo. É dicir, que a idea de que hai espazos que teñen que ser como conservados e protegidos, e hai que planificar que aí non se pode construir, ou aí non se pode facer, ou para facer aí necesitas un permiso especial, ou necesitas unha licencia, e sobre todo que non podes facer uso, digamos, da túa propiedade, teu gusto. Tens que usar, digamos, os materiais, tens que usar unhas formas arquitectónicas e cosas por o estilo. A ver, esta é unha cosa así, os que estudian isto dicen que ao final o que acaba é conxelando as cidades, convertindo nunha especie de parques temáticos, non? Para ir de paseo por elas, porque nadie quere vivir nela, porque nadie, neses cascos históricos, non penso só en Santiago, penso no que se conoce do resto do mundo. Que ao final, os propietarios destas vivendas non poden facer con elas o que queren, non teñen propiedade dela, non poden adaptar a vivenda, digamos, ni siquiera en moitos casos internamente, o seu uso. Tienen que usar tal material, tienen que usar tal cosa, con permisos y cosas. Por tanto, mucha gente pues, marcha de allí, las ciudades se conservan una especie de parque de atracciones, que vaya gente de allí a mirar, pero sin vida en ellas. El problema es que si el parque de atracción pasa de moda, queda la ciudad destruida. Entonces, claro, esto primero, por un lado, es una cuestión a mí me llama mucho la atención, ¿no? Porque, primero porque es una intervención estética. Normalmente cando eu estudo as políticas públicas e estos temas, normalmente digo, pues, intervención, pues, externalidades, bienes públicos, asimetrías, fallos del mercado, as explicacións que se dan sempre para que o Estado interveña. Pero en ningún libro leín eu que a estética sea un factor de intervención. Pues non só un factor de intervención, é un factor de intervención máis poderoso. Simplemente a túa casa non pode ser así porque non é bonita. Ou desentona estéticamente con o conxunto, non? Pero é casa miña. Pero os demais non chega un señor así moi, moi ilustrado e che dice que a túa casa que desentona. Que non... Pero vamos a ver, é un criterio estético. É o gusto teu contra o gusto meu, porque mando o gusto teu. Porque o meu gusto é máis ilustrado. O meu gusto son un urbanista. Entón, sei como... Pero, al final, se se fixan, é unha intervención estética. Non ten outro motivo. Que hai que conservalo como unha cousa así. E digo porque isto primeiro, non acabo de entender nunca como se pode justificar algo de forma estética. Non? Como se eu proíbo a xente pois que leve determinadas prendas de roupa ou determinados colores que non son estéticos. Non? Poño leis intuarias ou cosas por o estilo que non me visto como me da gana ou levo pelo como me da gana. Porque te que decirme a mí que eso non é estético. Non? Pois isto é algo semellante, se pode discutir, pero é a idea de conservar e conxelar. Eu sempre pregunto, cando veñen así turistas, así amigos meus, así a Santiago, a ver, aquí de Santiago, tal, cual está feito con plan, e de Santiago Bello e a Zona Nova, o Milladoiro e todas as zonas que rodean Santiago. A ver, cual está feito con plan e cual está feito sin plan. Adivinen. Non, porque se quere conxelar, pero, é dicir, a cidade de Santiago é bonita porque foi feita sin plan, como Venecia foi feita sin plan, como París medieval foi feita sin plan, porque facía unha casa na Compostela Antigua, quería que fora bonita, ele non ten ningún interese en que fora fea, porque se é fea tamén devalúa o valor da casa, devalúa o valor do terreno, non ten interese en facela fea, non é así, é como... Nadie queima a súa casa por capricho, non por divertirse. É dicir,
Pois isto é o mismo. E despois, porque implica xa filosóficamente outro tema, é dicir, é un desprecio polo noso tempo. É un desprecio que nosa época se odia a sí mesma. É unha época que non ten orgullo ningún, que non ten valores ningún, que non ten principios ningún. Por tanto, se odia a sí mesma. E odia todo o que sea da súa época. Por exemplo, odia os seus materiais. Mira que non temos materiais agora fantásticos. Todo tipo de hormigóns, todo tipo de chapas desas de sándwich, todo tipo de placas de construcción de todo tipo, que son maravillosas, pero non se poden poñar aluminios, aceros, todo tipo de cosas que temos... Non, eso non se pode poñar. En moitas cidades do mundo, non sei se aquí, en moitas cidades do mundo non se pode poñar. E por que? Se son materiais, a ver, os antigos, cando facían unha casa, facían cos mellores materiais que tiñan eles. Non facían de pedra porque fora bonito, era o que tiñan. Se tuvieran ladrillos destes modernos ou aillamentos ou cosas polo estilo, seguramente os poñían, que pasa que non os tiñan, pero non é que fixeran eles para facer bonito, pero eles usaban dentro do que tiñan o mellor que tiñan. Non creo que o fixeran a mala fe, non? A Praza do Obradoiro a día de hoxe podría facerse. Con tres estilos arquitectónicos distintos. Non podría facela. Porque non caixaría arquitectónicamente, ou diría que é un estilo novo. O sea, valen os estilos de todas as épocas menos a nosa. Porque a nosa que lle pasa? É algo distinta das demais. O sea, nós non podemos deixar nada ao futuro. Ningún material noso, ninguna forma de construir nosa, que non son feas, porque vin un señor que conozco eu que intentou poñerlle acero a un acero bonito, o aluminio, non sei que fixo a unha porta, non sei que quiso facer aquí en Santiago, mandábanlle botar abaixo. Porque non era, ti que ser madeira, non sei que, pero si é un madeira, si é unha cosa preciosa, máis é un señor que conozco eu que é moi esteta, é así moi un señor rico, pero moi esteta, así que lle gusta moito xa. A belleza, estas coas formas, esta cosa, un señor así moi cultivo, quiso puñer a casa, bolito, non lle deixaron, porque é un material de hoxe. Entón digo, non podemos deixar nada nos para o futuro. Na Santiago de Compostela na que estamos agora. Estamos aquí un montón de cuadros de xente buena e cada un deles pues, puso a esto debe ser do século XIX, este tipo de cadeiras, e outras son do século vin foto, cosas máis antigas do século XVIII. Nós non podemos deixar nada ao futuro. O sea, nada moderno, nada bonito, non. Entón, iso é o problema. Conxelas. E iso é unha cosa que pasa en moitas cidades, non só aquí, non pensaba en Santiago, que non debe ser das peores. Hai sitios que son verdadeiros controladores que non deixan facer nada nas cidades nas que viven e ao final están conxeladas. Parece que hasta o século XIX se podía facer, todo o que se veña despois non se pode facer, porque é unha cousa, debe ser unha época maldita ou non somos así seres estúpidos, unha cousa por decir, que non o somos. Pero parece que o somos, que non queremos aquí destrozar toda esa cousa. Entón, bueno, pero eso podemos discutirlo despois, non? Despois, temos todos os temas relativos a intervención. Non? Por exemplo, toda a intervención de precios. Neste caso, os precios do aluguer, por exemplo, como se discute, pode haber precios, digamos, máximos o aluguer ou controlar o precio da vivenda a través de outro tipo de medidas. Normalmente, as políticas concentrase no precio do aluguer, non no precio da vivenda, en que tamén se podría controlar o precio da vivenda final ou de venta, normalmente se centran no precio do aluguer. Eu creo que non hai política pública máis estudiada que esta. Desde Stigler, Premio Nobel, a moitos outros, hai un montón de autores que estudiaron o sistema e todos coinciden no mismo. Un control de aluguer nunha cidade é, despois do bombardeo, a forma máis eficaz de destruir unha cidade. Eu me acordo de ver moitas cidades españolas cos cascos vellos derruídos. E iso, en boa medida, pero non, repito que é un fenómeno que non só o español, En todo o mundo onde se fixo isto, o fenómeno mesmo. Os sitios que se controla acaban degradados. Por que? Porque, obviamente, se non te compensa o propietario non lle compensa o que lle pagan de renta, simplemente non inviste na súa propiedade, non intenta manterla bonita, non intenta manterla cuidada, non renova as cousas, tal, non lle compensa. Al final, eu, obviamente, o inquilino non ser a súa casa tampouco fa inversión. Entón, que pasa? É unha lenta degradación. O principio non se nota. O que ten de problemático esta medida é que o principio non se nota. Non? Porque o primeiro ano non pasa nada, o segundo ano non pasa nada, pero claro, o problema é cando vas longo no tempo. Nos vivimos... cando foi a lei... O control de alugueres foi de Franco, non? Foi nos anos 50, 60, que tuvo que quitar Miguel Boyer. Cando chegou, foi das primeiras cousas que quitou.
porque estaba, digamos, deteriorando a boa parte da cidade. Mira, en cuanto eliminaron os controis, moitas delas empezaron a revivir un pouco lentamente, non? Pero se debe a ese tipo de cosas, además que teñen moitos problemas, hai un mal uso do chan, o mal uso do espacio, por exemplo, se eu teño unha casa de renta protexida, e normalmente nun ciclo de vida, pois unha persona cando é estudiante ten un piso pequeno, se ten unha familia, pois aluga un piso máis grande, pois, non? Cando, digamos, cando os fillos marchan da casa, pois o normal sería coller unha casa máis pequena e se retirar ali, porque xa é o normal. Sobre todo se queres vivir de aluguer, non? Vas adaptándote aos ciclos vitais e vas cambiando. Nos países como Alemania, que a xente alquila, non compra, non? Pois vas adaptando a túa vida a como te vai o tamaño da familia, se reduce, se amplía, o que se, non? Que pasa cando hai control de renta? Se eu teño un piso controlado, e se me marchan os fillos, sigo nel. Non o solto. Entonces, que pasa? Que ao final, como había en moitas cidades, había pisos enormes, pois en máis dunha persona sola. Porque non rotaban os pisos, nadie os soltaba. Unha vez que colles un piso de renta protexida, non o queres soltar. Entonces, non se asusta ben os e despois é que non hai vivienda, obviamente. Non hai vivienda de alquiler, claro, porque o que quere alquilar xa non aluga. Prefire vender ou invertir o diñeiro en outro tipo de activos de inversión. Non comprar unha casa. Entonces, ao final, se reduce a construcción de vivenda, se reduce o uso da vivenda. Pero, claro, sigue sendo unha política moi popular, zonas tensionadas. Non estamos todos tentos, si sendo unha política moi popular, que os gobernantes lle gusta moito, porque parece que fan. Parece que fan polo porque as vivendas non son aquí en Santiago tendría o mesmo efecto, non o que se faría sería que se reducir a oferta de casas no mercado e as que quedaran probablemente non estarían mellores, están peores, como cualquiera que sepa un pouco máis ou menos de cálculos ou cosas polo estilo se daría conta, non? Prefiro invertir noutra cousa antes que renovar a miña vivenda. Para que vou renovar a miña vivenda? Prefiro meto o dinheiro nun banco, nun fondo de inversión, ou fago calquera cosa con ela, me renta máis o meu dinheiro que reinvertir na miña casa. Non? Entonces, esta é unha política de control de prezos, que repito que é moi popular e sigue funcionando, pero eu non chamo, isto non é planificación, isto é intervención. E normalmente, e a cito aquí, porque normalmente é cousa dos concellos. Pero podemos discutila se é necesario ou non. Non? Despois, por exemplo, restricións de altura. Ou escoller por determinadas formas de que o normal sería, se hai escasez de vivenda, onde hai escasez de vivenda, por lo que sea, pues, normalmente se tira para arriba, se fan casas máis altas, non? Ali onde se pode. Además, cada vez os límites de edificación son maiores, que non hai un. Se poden facer moitos pisos en moitos sitios, non? Entonces, isto é outra cuestión, pero moitas veces, por exemplo, en moitas cidades da India, por seguir o influxo británico, que o urbanismo clásico británico non era un urbanismo de casa alta, sino de casas de poucos pisos, implantaron na India isto, claro, que son cidades enormes, de unha extensión enorme, que atascan todo, que un lío tremendo, e ao final a xente vive a grandes distancias da cidade, ou as casas na cidade aínda suben máis de precio porque hai moi poucas, etc. Ao final distorsionas todo. Normal sería, pois, tipo Hong Kong, por exemplo, pois, un sitio moi pequeno, pero ali vive un millón de personas, pois tira para arriba. Repito, pero eso é unha cuestión tamén estética, es decir, porque nos gusta máis a cidade así baja e como chama cidade jardín, cosas destas así, ¿no? Que sean así de baixa estatura. Pode funcionar ben en algúns sitios con baixa densidade, pero, por exemplo, as alturas ou limitar a densidade, es decir, o número de persoas que viven nun sitio, pois ten efectos dese estilo, que pode estar moi ben, pode ser unha cidade moi bonita, pero tamén ten problemas, por da lei económica. Porque ten moitos problemas despois de conxestión, de falta de escasez no centro, que ao final é un que se atasca todo, porque hai unhas distancias enormes, hai horas punta, hai moito tráfico de mercancías e cosas por o estilo, entón non funciona ben. A parte, é o fenómeno do sprawl, que chaman os americanos, que se expande moito a cidade e ao final o impacto ambiental é moito maior que nas cidades densas. Porque as cidades moi extendidas comen moito terreno. En cambio, as cidades compactas comen menos terreno, digamos, teñen menos impacto no ambiente que as outras. Ao final, claro, por querer facer isto, por final consigues unha serie de problemas. E despois, toda a cuestión da calidade da construción. Eso, Bernard Siegel, que é un urbanista americano, él fala de ciudades Mercedes e ciudades Volkswagen. No sentido de que o urbanista ou moitos urbanistas ou moitos responsables políticos destes, cando interveñen, o que queren é diseñar ciudades Mercedes. No senso de que queren ciudades como que a construcción que xa de moita calidade, os materiales moi nobles, todo moi bonito, cosa polo estilo, non? Todo así
con sus sardíns, súas cosas verdes, todo como moi Mercedes, digamos, non? Frente ás cidades Volkswagen, que son cidades como máis populares, o mellor sin tanta calidade, sin tanto brillo, sin tanta cosa, pero son funcionales, dan unha vivenda, son baratas, son asequibles, permiten pues, unha nai solteira acceder a unha vivenda, permiten a un traballador novo, un estudiante, pues, tener a súa vivenda, etc. Non son tan bonitas como as outras, etc. Pero que pasa? O que critica Siegel é que boa parte das cidades están pensadas como Mercedes. E agora pensemos nos, se todos nos dixeran que para ter calquer coche ten que ser un Mercedes. Pues, os que tiñan coche, tenían un coche fantástico, pero o resto... Con Fiat Punto xa me arreglo. Non, por fiesta, pues, vai que arce, pero para mí me chega. Já sei que non é como un Mercedes ou como un Lamborghini, un Ferrari, unha cosa, já sei que non é como eso, pero a mí me chega, non me mollo cando vou a traballar, me leva a carga da compra e vou daqui para lá. Non me dá servicio. Pero se me obligaran a que todos os bens sean da mesma calidade que un Mercedes, un BMW, unha cosa así polo estilo, si, sí, os coches que habría serían todos moi boas, pero moita xente non tendría coche. Pois nas cidades Mercedes pasa o mismo, todo queda moi bonito, todas as casas son preciosas e toda a súa habilidade e cosas polo estilo, pero moita xente non ten acceso a unha vivenda. A unha vivenda tal, e ao final ten que vivir peor ou vivir de calquera maneira por non ter unha vivenda porque non pode pagar unha vivenda Mercedes. Cando o ideal sería construir con niveis de calidade, pois, un nivel de calidade aceptables para boa parte da población. Pois, por eso sí é que usa a metáfora dos autos. Non? Creo que se entende ben. Entonces, e despois, claro, todas as limitacións de tamaño, estas críticas ás microviviendas, estas cosas así que se fan así, como o que hai zonas, como sempre, en Canarias, que teñen, por exemplo, cada piso tiña que ter ou ten que ter un cuarto de limpieza, que lo manda a norma. Pero, se a mí non me fai falta, para que quero un cuarto de limpieza, se meto a cosas debaixo do fregadero, xa está, porque teño que ter un cuarto específico para eso. Non? Que pasa? Este tipo de vivendas encarecen a vivendas, no sentido que obligan a ter unhas dimensións mínimas. E toda esta fobia a microvivienda. Eu vivi nunha microvivienda. Hoxe en día estaría prohibidísimo, digo, cando era novo, cando empecé a traballar, así tiña un sueldo baixo e tal, pues collei unha microvivienda, vale? Pues, era un, pero daquela era novo, dormía no chan, se facía falta. Non. Pero me sacaba do problema, eu non quería unha casa, un piso así con estucado. Si tan bonito como este, non? Non? Non quería un piso estucado, ni con alfombras de Persia, ni cosa polo estilo. Quería un chamizo, un cortello para meterme eu ali a dormir pola noite de cando viña de estudiar ou de dar as miñas primeiras clases. Me zafaba, daquela era novo, eu non tiña así grandes luces, pero dormía ali nunha manta, ali nunha cama que tiña e sobrevivín. Hasta que cheguei, non? Que pasa? Esa solución a mí, seguramente, en moitos sitios non me desearían facer. Tendría que coller un piso destos de luxo, así un apartamento e tal, e lavar a metade do sualdo, ou volver a compartir piso con máis xente. Quero que non, a unha edad xa non quería. Non? Por tanto, o luxo e tanta finura, ao final tiña que volver a compartir piso cos outros. Pois eu digo, para a microvivienda, e o que explica, por exemplo, Gladys e outros, é unha solución moi boa, mas... En Hong Kong se usa moito, en moitos países asiáticos, de moita densidade de población, usa a microvivienda, además a xente está moi contenta porque é barata, vas ali, durmes, tal, e normalmente para xente de paso. Eu, cando empecé a traballar, supoño que moitos de vós tamén pasaría, pois eu estuve, non sabía onde iba a quedar, estuve en varias universidades, entón non sabía onde iba a quedar. Bueno, pois non quería comprar en ningún sitio, porque non sabía onde iba a quedar, ni onde iba a sacar a plaza, estuve na Coruña, pude ir para Vigo, al final quedei aquí. Pero poden irme en aquel sitio, entón non quería comprar porque non sabía onde iban a sacar a plaza ou onde podía eu ir para diante, non? Entón eu vivía, quería vivir así de calquera forma para non meterme en lío, pero me quitaría moitas solucións deste estilo, decir, non pasa nada, quer dizer, hai xente que está de paso, que precisamente é o que busca? Unha vivenda para estar ali uns días, mentras non solucionas a vida, e despois, cando seas maior ou cando ganes, a comprarás ou xa tendrás unha vivienda de mellor calidad. Muitos de nós supoño que fixemos así. Pero a cuestión é que te impiden, con moitos tipos de normas, e aí vemos os estudiantes que se queixan, moita xente que chega que non ten solución, cambio, en Hong Kong é así, sendo unha ciudad moi densa, con ese tipo de viviendas que chegas ali, que son asequibles, son pequenas, e durmes ali e te apañas, onde que xa con baño compartido, que xa sei que non é ideal. Pero as sociedades, a moita xente é o que queremos, as sociedades, ou non queremos gastar máis, ou non temos máis para gastar. Entón, por que eliminas estas situacións? Non? Isto é outra forma de intervencionismo. E despois,
quedan moitos temas que tocar, que xa deixo pa o debate, que non se abuso, aburro moito, non? Quedan todos os temas, por exemplo, de movilidade, todos os debates, por exemplo, de taxis ou de Uber ou cose polo estilo, non? É dicir, estamos nun sistema de regulación tipo taxi, que está ben, é dicir, non digo que funcione mal, pero bueno, se abren novas solucións. Entón, que solucións hai que dar? Normalmente a solución é prohibirles, tipo Uber ou tipo de cousas, non? Pois, normalmente o sistema de transporte, non estou pensando, repito, en Santiago, Santiago é esa cosa, funciona bastante ben. Pensando en cidades grandes, que hai moitas, digamos, situacións, hai moitas formas, entón, tipos de movilidade, moitas. Eu cando vou a outros países veo que as solucións de transporte son máis modulares que nas cidades, que dicir que sí que hai metros, hay autobuses, pero después tamén hai como jitneys, hai autobuses de 6 plazas, de 8 plazas, hai moitas cousas que funcionan de forma intermedia. Por exemplo, os taxis en moitos sitios teño estado que son compartidos. O sea, non vas ti solo, o taxista vai parando xente pola rúa, que hai moitas formas que moitas veces conxelamos as formas. Repito que non é o caso de Santiago, pero en moitas cidades do mundo sí que se pode, digamos, modular as formas de transporte, non é noso caso. Despois está o debate sobre o uso das rúas, eso queda para o debate, non? O debate, por exemplo, do botellón ou do ruido nas rúas. Claro, é un debate que a mí me cabilo moito, non sei que solución. Entonces, claro, vamos a ver. Por un lado, o veciño ten dereito a descansar, pero por outro lado, se a rúa de todos os rapazes, o rapaz tamén ten dereito a andar por aí. De quen é a rúa? Al final estás quitándolle dereito a alguén. Ben sea o veciño, ben sea o rapaz que quere andar por aí, que tamén supoño que a rúa tamén será del. Pero normalmente, claro, os sistemas públicos ou lle dan a uns o dereito ou lle quitan a outro, e sempre fastiden algúns. Non se pode modular tampouco eso, non se poden facer zonas, non se poden facer negociacións sobre o uso da rúa, pois hasta ahora sí, ou negociar, pois falamos da sociedade civil, negociar con asociacións de comerciantes, con asociacións de hosteleros, a ver como se pode facer isto, como podemos compensar uns aos outros, como podemos autorregular isto, pero simplemente se establece unha norma. Non digo que a norma teña que ser mala, pero digo que normalmente a cualquier norma destas quítalle dereitos a uns ou a outros, ben sea porque deixa, ben sea porque non deixa, non? Entón, temos todo este debate, temos todo o debate, por exemplo, das orquestras, das festas, se os concellos deben financiar orquestas, deben financiar ou deben financiar as festas, non? Que isto é un bello debate, porque isto normalmente os economistas falan dos bienes públicos, non? Entón, que con bien público non se pode excluir a nadie, vale? Pero o problema do bien público é se o ben é un ben ou non. O sea, para mí gustame moito o combo dominicano, a canción da cucaracha. ¿Qué? A mí gustame ese tipo de música. Eu non son así moi sofisticado. Vale, para xa te que non lle gusta a cucaracha. Gusta lle outro tipo de música, así clásica, como máis lecta. Sí, con pianos e cosas polo estilo. Así, Rachmaninoff, estudian a Brahms. O Rimsky-Korsakov. Cosas destas así, non? Vale, pero... Entón, para unhas personas, a festa é coa cucaracha ou con a canción destas é... Non? Pois pues, para mí non é un bien, para mí é un mal, me fai ruido, non me deixa dormir. Porque está bailando ali é unha festa, entón quen ten razón, non? Para outros dirán, pois pues, vamos a facer unha orquesta de cámara, vamos traer a actuar a Boquerini, ou cosas destas así, non? Vale, pois pues, gustou o Boquerini, sí, pero dirá outro, a mí eso no, de Boquerini non me gusta, é porque teño que pagar eu a Boquerini cando a mí o que me gusta é a cucaracha, ou a cousa por el estilo, non? Pois pues, digo, o normal sería, ao final, o poder local ten que decidir e ten que escoller un cartel. De aí veñen moitas peleas, que se dice que tal cartel non me gusta, tal grupo non me gusta, ou tal cosa non me gusta, ou tal que se é de Batasuna, que se é do outro, que se tal ese tipo de cosas. Non, a ver, cada normal sería que a ver, na miña zona eu debo ser na miña zona as festas facíamos os veciños. Facíamos un escote, traíamos a festa, despois entre as, o que se recaudaba ali na iglesia co cura e tal, co santo, entre o que se juntaba por ali, o que pagaban os taberneiros e cosas por o estilo, se facía unha festa cos gastos que había, era que querían os veciños. Pois que agora sempre estamos con isto, é outro debate tamén, non? Dicir, que cual é o gusto que deben primar a hora de poñer orquestas ou cosas por o estilo, non?
Ou debe montar as festas os concellos, ou debe delegarse na sociedade civil, que estábamos facendo este tipo de cosas como facíamos antes, non? O normal sería que os taberneiros e así pues, montaran eles a festa ou organizaran eles de acordo co que eles entenden que é correcto, etc. E que despois de traer xente, e que monten eles e despois tá, o beneficio tamén, ou a levar, boa parte van a levar eles tamén. Entón, agora como se pode facer? Porque ao final, cando ti pos unha orquesta, unha festa ou unha exposición de arte ou cualquier cosa así, a un lle gusta, a outro non lle gusta, e sempre estás, digamos, impoñendo o teu criterio sobre o resto. É raro que haya acordo nese tipo de cousas, non? E depois quedan moitos temas para tocar. Pero, bueno, quedan por debate, se non saís algo máis, se non... Xa farai de máis. Bueno, abrimos un pequeño turno de corto de preguntas, coloquio, debate, y me vais a permitir que ya que estoy aquí, que empiece yo. A mí pareceme un pecado que era o profesor Bastos con nós e non falar de Milei. Os 3 días do goberno de Milei creo que os fixo onte, e bueno, quería saber cal é a opinión do profesor Bastos en relación ás políticas, ás expectativas, o que pode ou non pode facer, e todas estas cousas que van asociadas a todo o plantexamento da escola austríaca que defendedes. A ver, eu tengo un programa de máximos. Que pasa que o programa de máximos non pode levarlo adiante. Además, el fixo un decreto ónibus, e xa lle tumbaron. Sí. Primero, no Congreso retiraron, no Senado xa lle botaron para baixo. Ou está negociando agora a ver que salva da linda. Miña confianza non é tanto no que poda facer o programa, porque solamente non pode facelo, porque non controla o Congreso, non controla o Senado, non controla os gobernadores. Entón, non ten, ni siquiera o goberno é del. ¿No? Entón, a ver que pode facer. O que me interesa é o discurso que defende. Ahora, algunhas cousas fixo, ¿eh? Por exemplo, antes non falei disto, por exemplo, ele quitou o control de alugueres en Buenos Aires. Empezou a de novo a haber oferta de vivendas, empezou o precio a controlarse do lugar, porque como explica a teoría económica. Pero el proceso fixo un recorte do gasto público moi moi grande. Pero o peso se revaluou. Un 20%. Se volve a subir o valor do peso con respecto ao dólar, con respecto a outras monedas, así lentamente. Tamén está eliminando a inflación. Non eliminou de todo, ainda sigue sendo moi alta, pero do que era antes agora está cada vez lentamente baixando, porque fixo grandes recortes no gasto público. Ora, que quede del, non sei. Pero a mí o que me interesa é que abre debates novos, que é o que intento tamén facer un este tipo de cousas. Non que teña razón eu, senón oír o que decides vos, pero menos plantear ideas novas para que podes discutir, porque antes estas cosas non se escuitaban. Este tipo de discurso de Milei antes non se escuitaba. E agora Milei dice, pues mira, estou facendo isto. Poda salir ben ou mal, pero isto é o que estou facendo eu. Entón, iso é o que veo eu de bo. E sobre todo que difunde este tipo de ideas. Por menos para discusión. Sí, eu quería comentar o tema de planificación, porque eu son un defensor da planificación, pero non da planificación entendida como creo que está plantexando o profesor Bastos, que é unha planificación dende os poderes do Estado ou da organización. Todo o que non se planifica non se pode controlar, e polo tanto non se pode avanzar nin corrixir as malas planificacións que se plantexan nun momento determinado. Os plans non son plans. Bueno, falaba do plan xeral de ordenación urbana, que bueno, ten a súa problemática concreta, ¿no? Pero cando falamos, por exemplo, de plans estratégicos, o propio Milei ten un plan. Ten un plan que está intentando adaptar a sociedade argentina actual, que ten que ir modificando en función de como, bueno, pues as distintas forzas da sociedade llevan plantando cara a ese plan. Os plans os que teñen que intervir son os cidadanos. Un plan non o fai o poder. O poder pode plantexar o plan. Hai que facer un plan. Por exemplo, un plan estratégico de que queremos, a donde queremos que vaya a nosa cidade. Eu quero participar no que penso que vai a ser o futuro da cidade, ou o que a mí me gustaría que sexa. E neso temos que participar os cidadanos. As distintas forzas. De feito, vostede plantexaba que hai que contar cos asociacións de empresarios, con os comerciantes,
para definir, por exemplo, como se ten que utilizar a rúa. Eso forma parte dun plan estratégico. E o primeiro é a defensa do interés xeral. Eu parto dunha base que un plan ten que ter a premisa do interés xeral, cousa que, ben, estamos vendo que eso non abunda hoxendía na sociedade, non? Pero ese ten que ser a premisa principal. E, sobre todo, que os cidadáns interveñamos. Eu lembro-me que, por exemplo, nesta cidade, fai anos, podíamos estar de acordo ou non nese plan, pero sabíamos a donde íbamos. Agora non o sabemos. E eu, como cidadán, quero participar en eso. Quero participar no que é o futuro da cidade. Bueno, máis ou menos. No, está ben. Eu así que me que estar aquí. Entón, eu calculei desde a mañán, a ver como fago esta tarde, veño hasta aquí, collo, é unha planificación. Eu cando me refiro á planificación teleocrática, no sentido que chamamos que vamos a diseñar un fin. Mileo, cualquier político deste estilo, dice, ten un plan de medidas para levar a cabo, pero non quere anticipar cual vai ser o futuro. O sea, non quere diseñar un futuro. E eu que non quero diseñar un futuro para Santiago. Creo que o futuro de Santiago o fagamos os santiagueses. Pero fagamos os santiagueses con nosa actividade, con pequenas planos ou pequenas intervencións. Pero non diseñar, va a ser unha ciudad turística, va a ser unha ciudad tal. ¿No? Porque eso critico eu, unha teleocracia. Como que queres saber, sabes xa cual vai ser a ciudad do futuro, entón queres ir hacia aí. E o problema é que non sabemos cual vai ser a ciudad do futuro. Pero claro, un plan dunha empresa está ben, claro. Cuidado como outros fallan, Eu son que estaban moi Talef, que o recomendo, tamén implica planificación, pero de outro estilo. Talef en Cisne Negro fala moito destas cousas. A que se refire, decir, podemos diseñar unha, por exemplo, como un Ferrari, un coche perfectamente diseñado, aerodinámico, un motor perfecto, moitos cabalos, unha cosa polo estilo, non? Ou podemos ter tamén un coche de alta calidad tipo Land Rover, non? Son conceptos de diseño distintos. Un é perfectamente eficiente, superpotente, super tal, pero que pasa? Con un pequeno grano de arena ou así se estropea. Cualquier cosa se estropea, outro rompe, outro está diseñado para non romper. Entón, como diseñamos as cidades? Ou como pensamos a cidade? Como unha cidade eficiente do futuro ou unha cidade que non rompa? Que se adapte a calquer espacio, que se adapte a calquera situación? Eso que temos que pensar, non? Ambas requiren de plan, pero son plans de corte distinto. Un par de que ten figurado xa como vai ser o futuro e outro, deixa a xente facer o que busquemos cando pensemos a cidade que non rompa, que funcione sempre e que vaya por onde teña que ir no futuro. E as empresas tamén fan así. Entón, digo, moitas veces queremos facer planes moi quinquenales e diseñar todo e así, todo o futuro. E iso que digo, iso falaba Halle da fatal arrogancia, da arrogancia da razón. Non? De pensar que podemos saber todo o futuro, conocelo e diseñalo. Non? Este é o exemplo que pon este Mither, non? Como se chama? Bueno, Peters, en un dos seus libros, que poñemos unha botella así. Non? Quitamos a tapa e metemos unha abella e metemos unha mosca, non? Ponemos a botella así, non? E así. E quitamos a tapa e metemos unha abella e unha mosca. A abella dice, como salgo de aquí? Pues fácil, por onde viene a luz, non? E viene a luz, viene de aí, pum, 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 sempre choca. A mosca apalpando sale, non? Palpando sale. A outra quere va por la luz, la razón, dice, va por aí, pum, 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 chocas contra a botella. Porque la luz viene de aí, los datos te vienen de aí, pero falta algo que tú non ves, que está aquí, que é transparente. ¿No? Entón, non é tanto plan, a mellor te razón, tín, a usted, como a ambición do plan. Porque os grandes plans son onicompresivos. O problema é que o plan debe ter un límite de cálculo tamén. Debe haber un punto a partir do que o planificador non é capaz de predecir todas as consecuencias do que está facendo. ¿No? Entón, me gusta máis diseñar, se se pode chamar diseño, pero pensar cidades que, digamos, que funcionen, que non rompan a cidades que ideal desde o futuro, así, futuramas ou cosas polo estilo. ¿No? Esa é a idea. Que o tema hai que planificar, pero en diferentes etapas. Por eso hai etapas onde hai que facer controis de si o planificado se está cumplindo ou non. E corregir. Sí, e cual problema corregir? Porque tens que refacer a flexibilidade. Pois non, tens que refacer o plan. No, no, no.
necesariamente. Hay que dotarlo de flexibilidad. Es decir, claro. Necesitamos saber a dónde vamos, pero es a dónde vamos. Pero no es un plan, es otra cosa. Pues esto, yo que estamos haciendo un plan, te pensas que orienta todos los fines, los medios, el diseño para ese fin. Tiene que haber un sentido de orientación hacia dónde vamos. Lo que pasa es que ese sentido de orientación tiene que ser lo suficientemente flexible para ir construyendo. Claro, el problema es si sabemos necesidades. El problema es si sabemos dónde vamos. Pues eso, como yo no hay que saber dónde se va, sino como vamos a buscar. Eso es el debate, ¿no? Sé que un debate a mí no es muy ambicioso ni es muy glamuroso, este tipo de cosas. Pero que si no sabemos a dónde vamos, ¿cómo vamos? ¿Hacia dónde vamos? Si no sabemos, si no tenemos una orientación... Pues que no, es que... Por ejemplo, una cosa muy banal, ¿no? Un viaje. Nos cuando viajamos, planificamos. ¿En qué vamos? Primero, ¿a dónde vamos a ir? ¿Qué días vamos a ir? ¿Dónde me voy a quedar? Si voy a ir en coche, un avión o tal. Y a lo mejor después tengo que cambiar ese plan. ¿Por qué? Porque resulta que o avión no, bueno, tengo un problema y tengo que buscar una alternativa y en lugar de ir en avión, pues me voy en un coche. Seguramente se han buscado alternativas más eficientes. Como alternativa de viaje que le permite la flexibilidad. Que decía, o más barato, haría cálculos, o mejor haciendo sumas, diría, bueno, más barato, coger un avión, pero avión no quiere decir que es más barato. No, pero eso forma parte de la banca. Pensemos en los mismos. Pero ahí decía, es que no se dice por dónde se escribe ese sitio. No, ahí no. Pero sí planifico, esto hablando de planificación. Y planificas, la forma que entiendo, planifica seguramente con un margen. Yo, pero pensemos en los mismos, no planificamos ser lo que somos hoy. Es decir, a vostede ou a min me colle un fai 30 anos e dice, vai ser así. Ou foi virando. Foi virando, pero dice, bueno, cando era un rapaz, dixo, vou a ser así un señor de Santiago, así. Que? Seguramente non o pensou, acabou sendo. Todo conduciría por as cualidades que ten, por lo que razona, etc. ¿No? Pero seguramente non planificou que fora, sino que va, saliu un chollo aquí, vou pa lá, tal, e meu cuñado me dixo que me fora con él, non se me explico, non. Despois montouse por súa conta, non? Non fixo un plan de vida, quen fixo un plan de vida a chegar hasta como somos hoxe? Que a vida é unha combinación de estrategias planeadas e estrategias energéticas. Sí. Hai veces que hai partes non que están planificadas, que sabes, bueno, o intentas, decir, quero chegar aí, pero despois é verdad que a vida, claro, pois pues, emerxen cousas por isto iba a ser unha palca textil. Non, eu me acordo cando tenda era unha tenda. Zara era unha tenda que había ali no Calvario, en Vigo, e unha cousa así que tiña moita xente, pero non era o que hoxe, pero nadie contaba con que fora ali e que fora ese sector. Repito, todos os planificadores do meu tempo, e eran moi listos. Non, que eran moi listos, eran xente que eu teño moito respeto, e teño moito cariño. Pero non veían nada de futuro neste sector. Oh, pensen no aluminio aí en Padrón. Quen contaba con eso? Es que non hai unha, hai varias. Por como se pode planificar eso? O que temos que ser pensando a ver como si chegara o aluminio a Santiago ou calquera outra cousa, tendríamos capacidade de darlle cabida ou xa está todo tranquilosado que non podría ter isto, non? Pero claro que ten razón no sentido que algo hai que planificar. Sempre unha empresa pequena, pues, bueno, que ven vou fabricar tantas cousas, non? Intento, penso que vou fabricar tanto, vou a comprar unha máquina nova, algo de plan sempre hai. O problema é o plan onicomprensivo, un plan que digamos que desborde, digamos, a capacidade de cálculo das persoas. Pero é un gran debate, un debate non resolve. ¿Qué? Sí. Buenas tardes. Es una reflexión, no sé si pregunta o no. Yo siempre creí que el intervencionismo de Estado, me da igual, municipal, estatal y demás, ayudaba a regular determinadas desequilibrios sociales. Y creo, sigo creyendo firmemente en ello. Sí, señor. Sigo creyendo firmemente en ello, porque, bueno, evidentemente es el libre mercado capitalista, el propio capitalismo en sus principios, pues tiende a ser depredador, llamémoslo así, de recursos. Sí que entiendo que debe haber un intervencionismo por parte de
de nuestros protectores estatales elegidos por nosotros mismos, aparte de nuestra sociedad civil que conformamos y de nuestra actividad día a día, y con nuestras pequeñas acciones también marcamos política. Por eso me sorprende escucharle sus reflexiones así tan ¡fas! Intervencionismo no, o tan exacerbadas y contrarias incluso al propio planeamiento urbanístico, porque sí que regula determinadas injusticias o desequilibrios, no injusticias, desequilibrios en cuanto a la permisividad de uso sobre el territorio. Y bueno, y también cabría un poco poner en duda ética la propiedad, la propiedad privada. Sí. También podría ser sujeto de debate, porque usted parte de la propiedad privada como el bien más preciado del ser humano. Sí, van a ver, son muchas preguntas, ¿no? Es una reflexión. ¿Qué? No hay respuesta. No, respuesta yo todo. El problema es que el problema sí, bueno, digo, pero no es por chufarme, es porque llevo muchos años estudiando este tipo de preguntas. Mío, como yo son malas respuestas, pero sí que sabría darles. Pero por ejemplo, claro, la propiedad privada no es un invento, la propiedad privada es un invento humano, estoy de acuerdo. Es decir, no tiene por qué ser necesariamente natural, además es una cosa que evolúe. Pero se inventó por un motivo, para evitar conflicto. Para evitar conflicto. Quiero decir que si ahora todo es de todos, pero por ejemplo, repartimos. Tiene que haber violencia. Porque si no hay para todos, porque no hay. Porque este año no hay patatas para todos, pues cada uno apanda con las suyas. Pero si son de todos, al final se va a imponer más fuerte. Va a haber una cosa violenta. Entonces, normalmente. Porque no es para todos. Alguien tendrá que quedar sin comelas. Entonces, en un sistema de propiedad privada, pues, primero, vigilas que tú las patatas casalla, que las cuidas y cosas por el estilo, ¿no? Y después que, bueno, pues, es una forma de racionar el problema, pues, son tus patatas, no son las de nos. Así que puede ser muy injusto, muy cruel. Pero que, pense al revés, que no haya para todos, que no haya para todos y que haya que repartirlas. ¿Cómo faríamos? Bueno, determinadas sociedades o culturas, a japonesa, que ponía como ejemplo, que recuerdo una anécdota, no, una tragedia de Fukushima, ¿no? No, sí. No terremoto. Había desaparecido en la comunidad de esa local, había desaparecido, evidentemente habían perdido prácticamente todas las embarcaciones con las que salían a pescar. Sí. A propia comunidade, cos barquiños que quedaron ou coas embarcacións que quedaron, deulles igual exactamente de quen era. Utilizaron ese material. Repartiron o que pescaron e isto non é mío. Pero eso es propio. Entón, de alguna maneira, a sociedade civil tamén pode reequilibrar. Sí, pero son sistemas de propiedade. Son propiedade privada comunal. Eso explica moi ben unha premio Nobel que se chamaba Elinor Ostrom. Ten varios libros al respecto. Es decir, hay formas como las comunidades de monte. Sí, sí, claro. Que yo vivo en una. Es decir, yo vivo en una. Yo tengo una en Vigo. Bueno, pertenezco a una. Son comunidades de montes, pero cuidado, son privadas. Son privadas. Quiero decir que tienen unas reglas de gobernanza internas. Es una propiedad privada común. O patio de la iglesia, por ejemplo, es una propiedad privada común. Por ejemplo, pueden dar que quede. Y estos barcos que fala usted son barcos comuns pero privados. O sea, a mí no me van a dejar montar a lineles. Desearán montar, por eso digo que el líder Ostrom, cuando explica estas cosas, explica que este tipo de cosas para comunidades muy estables y que tengo una regla. Yo también tengo horas de muiño. Sí, claro. Yo heredé horas de muiño, no las uso, pero tengo horas de muiño. Que es una propiedad privada común. Quiero decir que de un grupo de vecinos, dos vecinos de la parroquia miña, teníamos cada uno unas horas de muiño y unas horas de rego. Yo no usaron un rego, ni uso muiño, pero teño heredadas. Y que decir que las horas son miñas, y porque está regulado así, cuando se fija la cosa, por pero eso, cuidado, es una propiedad privada. Igual que o campo de iglesia, es privado. Otra cosa que puede ser de uso común. Entonces, ese tipo de barcos es así. Y después, claro, o intervencionismo, el problema del intervencionismo es que usara fuerza para impedir a vosotros de hacer una conducta. Que el gobernante sea democrático es más legítimo, pero no necesariamente mejora la calidad de decisión. Es decir, ahora podemos votar cualquier tema aquí, ¿no? Votan ustedes todos contra mí, o todos contra ustedes. Eso no me va a convencer, ¿no? ¿Qué?
Se non lle damos un argumento poderoso, que sea elexido, votada unha decisión aquí entre todos nós, a vostede non lle vai convencer. Porque entenderá que somos máis a votar, pero non temos mellor argumento. Pois o mesmo pode pasar con ese tipo de decisións. O problema do intervencionismo é o goberno cando intervén, que ás veces intervén de boa fe, e non quero dicir que faga por mal, cando fala este tipo de regulacións. O problema é como sabe o regulador que ao final é unha persona e non máis lista que vostede, non creo que sea máis lista que vostede, para saber qual é o prezo dun ben, por exemplo. Para saber qual é o salario correcto. Ou para saber qual é o prezo dun aluguer correcto. En un determinado sitio, en determinado lugar, como sabe el? E sobre todo, cando vai cambiando as condicións, como sabe el eso? Os vellos de Escola Salamanca decían, só hai un precio xusto, aquel que deriva do acordo libre entre as partes. Se as dúas partes están de acordo nun precio, é que ese precio é xusto, non hai outra forma de saber un precio. Salvo que venga a persona de arriba e diga que el precio correcto é este. E como sabe vostede isto? A veces hai situacións de desequilibrio. Por iso se estableceron tamén os salarios mínimos no momento, porque son relacións totalmente desequilibradas, non sei un hacer. Este tema gustame moito, pero digo unha cosa. Cando en Australia se poñen os primeiros salarios mínimos do mundo, a final do século XIX, non foi para axudar os pobres, foi para expulsar os emigrantes, para que os emigrantes non viñeran, porque os emigrantes, cando chegan normalmente, poñen unha barreira de entrada para que non podan traballar, para que non veñan traballadores de fora. Non foi feito para proteger os traballadores pobres. E en moitas medidas deste estilo son dese estilo. Son para expulsar, pero que pasa que teñen moi boa venta, porque a xente pensa que así protexe o traballador. Que bueno, é un tema que me gusta moito, que sou profesor de política laboral. Voy a darle la palabra a la persona que la pidió hace un rato al fondo. Vale. Profesor Bastos, é verdade que eu sigo conocendo a través das redes, estou aquí por eso. Gostaríame facerse unha pregunta, porque me deixou bloqueado con a frase das súas, de que nos últimos 30 anos Europa non tuvo ningún hito de invención tecnológico. Era algo que é obvio, pero que non me dera de cuenta. Que opina usted acerca do Brexit e da situación actual de Europa? A ver, son temas que non son propios da conferencia, obviamente. O que estou a decir é, este é un tema moi dá tamén para outra conferencia, se me inviten outro día, se me queren outra vez aquí. O éxito europeo é un bello debate da historia económica. Debe ser a fragmentación política. Europa nunca xamais estuvo unida. Nunca. Por eso triunfou. E foi a Europa dividida a que desenvolveu as liberdades, a que desenvolveu o capitalismo, a que expandiu a súa cultura para o resto do mundo. O que pregunto é, esta Europa unida, que cual fón os logros? Non digo por curiosidade, porque son moi ignorante. Porque me dirán, non acabou con as guerras? Dirán, non, señor, que acabou con as guerras foi o mercado común, non a Unión Europea. A Unión Europea é desde Maastricht para cá. Dígame cuáles son os logros. Pois, digo porque a veces pregunto na clase desas trastos, esas cousas que levan así os rapaces modernos en riba, todos os tablets e cousas así por estilo, non? Quantas están feitas aquí? Desas trancalladas que usan TikTok e Instagram, o Tinder, ou Grindr, ou cousas destas que usa xente moderna, que veo que usan ali na clase, eso, que cuáles son inventadas aquí? Desas trapalladas ou que levan ali, que inventou Europa desde aquela? Europa sí, fai moitas leis. Cando alguén inventa a inteligencia artificial, dedícase a facer leis para regulala, pero non a inventou ela, non? Digo porque a fragmentación política é dinámica, xenera competencia entre os estados, baixa os impostos e mellora a calidad da moneda, e ten un montón de cousas positivas, non? Ou ten, pode ter as negativas tamén, pero ten un montón de cousas positivas, e ese dinamismo foi o que fixo medrar a Europa. Por eso digo, ahora que estamos unidos, tiñe que ser esto, tiñe que estar medrando unha superpotencia, unha hiperpotencia mundial, está todo o día inventando cousas, un éxito demográfico sin límites. Donde está o éxito? Que melloras hai a respecto, por exemplo, de outras zonas do mundo ou a respecto de outras cousas, non? Pero digo que a mellor é sai, que repito, non me digan eso de la paz, porque eso foi o mercado común, non foi o... Porque o mercado común sí que o defendo. A idea de que os países entre sí comercien entre sí, que pode haber libertad de circulación, que pode haber circulación de capitais, é unha cousa. Outra cousa é montar unha superestructura en riba, Boas tardes. Sí.
Eu veño o minifundio galego, porque antes esas mencións que fixeche de cidades foron Detroit, sí. Hong Kong, sí. Houston, sí. E nos aquí somos 2.700.000 galeguiños. Eu son tamén, que entramos, eu me teño, Que entramos nun edificio deses, sí. Entramos nun edificio deses. Entón, eu, me gustaría saber cal é a tua visión de futuro, pero a lustros, non a décadas, a lustros, si podemos sobrevivir con 313 concellos, que ademais, un pouco pola idiosincrasia nosa de galegos, queremos dividirnos. Eu quero, aquí Conso, quere volver a ser Conso, por exemplo, non? Podo falar do caso de Ortigueira e Cariño, que foi das últimas excisións en Galicia, e baixou a poboación, creo que o 50% a día de hoxe, tanto de Ortigueira como de Cariño. Entón, iso en concreto, cal é a túa visión de como pode ser un futuro de Galicia que seguimos en el minifundismo municipal? E cuántos? Entón, por que non facemos un concello provincia? Ah, no, no, eu pregunto a todo iso. A ver, non teño algo escribín desto. As unidades políticas non teñen escala. O sea, non hai unha unidade política que teña a escala correcta. Porque no países no mundo hai países desde 10.000 habitantes ou menos, como Tuvalu e San Neves, hasta países de 1.500 millóns como a India ou China. E todos están na ONU e están todos ali. Desde 7.000 habitantes hasta 10.000. Cual é o estado de tamaño correcto para vivir en él? O mismo pasa cos concellos. Depende do que lle pida un concello. Se lle queren orquesta sinfónica, obviamente en Cariño non o vai a ter. Pero a pregunta é, hai que ter unha orquesta sinfónica? Non é se Cariño ten unha orquesta sinfónica ou ten un estadio de fútbol de 20.000 personas, sino fan falta esas cosas que teñen concello. Entón, será, digo, que nos seguimos mantendo nos 313 concellos con unha demografía baixa. É demografía baixa, obviamente. Se non hai xente, como as escolas tendrán que fechar, como outras están fechando, porque non teñen nenos, así de claro. E se os concellos non teñen poboación, pois tendrán que desaparecer. Pero non digo que non haya un diseño. É dicir, non está, se pode dicir cual é o tamaño óptimo dun concello. Porque se o fai moi grande, ao final, perdes ventaxas do concello. A ventaxa dun concello é a proximidade. Os concellos están pensados para que vostede, históricamente, están pensados para que vostede poder ir andando a seu concello, pues, no día é facer os recados ali. Si o concello é moi grande, como algúns concellos grandes que están así, que teñen que desplazarse, que perda proximidade, que xa non conoce o sector, pues, facamos un concello tipo provincia e suprimamos os concellos todos, ou facamos un concello solo en Galicia. Si a lógica é esa, así tamén temos un concello en Galicia. Entón dirán, non, entón non é un concello, entón é unha autonomía. Entón, o que era un concello, alguén que conozca o terreno, que conozca as cosas de aquí, e que me poda dirixir o alcalde, preguntarle o que pase, e facer o que poda. O que pasa que os concellos, moitas veces, temos a idea de que cada concello ten que ser unha unidade prestadora de servicios. E moitos servicios se poden mancomunar. Ou moitos servicios poden, digamos, trascender a planta local. Por que un concello ten que ter un servicio de bombeiros? Porque e non concello e medio, por exemplo, non? Ou porque tens que ter todas as cosas, digamos, solo para un concello, que cada concello teña as súas cosas, sino que, por exemplo, os concellos do norte de Ortegal, pois teñen, por exemplo, os seus bombeiros ou teñen os seus centros, as cosas polo estilo. Por que non se poden mancomunar en algunhas cousas, non? Eso sería o ideal, pero mantendo, digamos, a unidade política en sí. Repito, non hai unha solución porque non hai un tamaño correcto. O sea, hai moitas propostas de fusionar. En Galicia, levo indo este tema, escuitando moito tempo, e desde entón incrementou o número de concellos, non disminuiu. Creo que só disminuiu dúas veces, me parece, en Oza Cesuras e en Cerredo Cotobade. Que tampouco, non sei se serán os concellos óptimos esos, tampouco. Pero non llevo outra culpa a todo eso. A culpa ten que ver, estes concellos están gastando demais ou non? Poden ser mantidos con isto ou non? E que prestación ten que ter un concello? Eso é o que temos que discutir. Pero igual ahora os asesuras pode tener orquesta sinfónica. Pero pregunta se fai falta unha orquesta sinfónica. Non, que a mellor fai falta. No, pero o debate é, fai falta que teña? Ou fai falta que teña un palazo de la ópera? Madrid ten un palazo de la ópera municipal. Fai falta que teñamos, non salí na Bouciña. Dicir, non. La persona al fondo que la pidió hace ya rato. Primeiro teño que facer a petición de que por favor se faga outra vez esta conferencia na Escola de Arquitectura de Coruña e no Colegio de Arquitectos, porque isto é absolutamente importante, que non se fala deso necesariamente, por lo menos eu cando estudei non escoitei nunca. Eu quería decir que intentando voltar ao tema do urbanismo, a temas bastante prácticos que ás veces
costa imaginar de como se farían sen Estado, eu animaría a mirar a como se construiu a Galicia tradicional, o sea, esa Galicia absolutamente ordenada na que as aldeas estaban na parte da ladeira que era a menos oportuna para o cultivar e que tampouco era máis oportuna para os bosques, non? E como todo eso se ordenaba de maneira espontánea, e como e a pensar en como cando se empezou a introducir o planeamento todo o que era o rural desapareceu en pos dese sprawl, desas carreteras e desa proliferación de chalés que moitas veces non é a cidade óptima, non? Como se podría ser unha cidade concentrada na que tivéramos todas as sinerxias da vida en común e de todas estas cosas. Entonces, tamén quería aproveitar para recomendar un libro que non trato de urbanismo, pero que son varios libros, os de Carmelo Lisón Tolosana de Antropología Cultural de Galicia, que neses libros describe como unhas sociedades allá ao Estado, a Galicia máis rural, a que non chegaba a luz e non chegaba nada, se organizaban e chegaban a niveles de organización social e de planeamento realmente social, non? No que non era o Estado, sino que era a sociedade que planeaba, a base de respectar, porque non lles quedaba outros, intereses individuais de cada persoa, de cada familia, de cada parroquia, de cada concello e de cada tal, como todos esos niveles de organización social colaboraban entre sí, de maneira espontánea, para crear unha organización territorial con complexidade inmensa, que creo que nos temos olvidado destas cosas. Entón, eu querería escoitar a Miguel Anxo Bastos falar de urbanismo moito máis, porque cando ele fala das horas que ten de Muíño, das comunidades de Montes, ou dunha vez que falou nalgúnha conferencia que escoitei hai anos debuxando planos de noite, que falou de como os veciños se organizaban para pavimentar unha estrada. Sí, eu. Claro. Eu creo que todas estas cousas terían que estar moito máis estudiadas e tomarse como modelo para cousas. Non só unha estrada. En o sur de Galicia é frecuente que haya comunidades de agua privadas dos veciños. Miña nai, eu non porque usas unha autóctona, pero miña nai ten agua de minas. Minas. As minas de agua. As minas de agua. Pero eran dos veciños. Non sei como fixeron, pero montaron. Esas cosas vinas eu. Cada vez non, que los bienes públicos. Vamos a ver, na miña casa hai un pozo. Para que necesito, digamos... hai un pozo, non sei que é o bien público, non sei que tal. Hai pozos, hai formas de traer agua de outra forma que non... Yo os pido que abrevís las preguntas, pues estamos fuera de tiempo. Víctor, por favor. Tu pregunta. Sí, muchas gracias. Pues cuando escucho hablar al profesor Bastos sobre la experiencia, claro, experiencia mirando hacia atrás, lo que se ha hecho bien o lo que se ha hecho mal, en todo tipo de planificaciones de los planes quinquenales, tanto franquistas como socialistas. En Galicia tenemos una oportunidad, yo creo que única, de ver si una planificación se debe llevar hasta el final o se puede llevar de una forma mucho más genérica. Y que creo que casi todos los que estamos aquí, espero que lleguemos a él. Es el caso de lo que va a pasar con la ciudad de La Coruña. La ciudad de La Coruña, dentro de 3 años, va a tener libres 50 hectáreas en el centro mismo de La Coruña, que es todo el puerto interior, puesto que desaparece la actividad portuaria de allí, se traslada al puerto de la Angosteira. Yo, sinceramente, todavía no he escuchado hablar a nadie de qué se va a hacer ahí con eso. Se va a hacer una TIC, aprovechando el impulso industrial y empresarial que tiene grandes empresarios de la ciudad. Se va a hacer simplemente una zona de servicios, se va a hacer como en principio se programó para poder pagar ese tema residencias de lujo. Tiene una ventaja enorme, que yo creo que en Galicia nunca se ha dado, que son 50 hectáreas de un único propietario. Bueno, en Galicia ya es un hito sin precedentes, y que además lo tenemos al año 26. En el año 26, tal como está previsto hoy, en cuanto esté el tren en Angosteira, se acaba la actividad portuaria dentro de todo lo que es los muelles de Repsol, el muelle de San Diego, el muelle de Centenario, todos los muelles de Cabo Corriente, y lo poco que se está haciendo, para mí, yo, igual alguien lo tiene ya más claro, se hace sin una planificación de medio plazo, de decir qué vamos a hacer aquí, qué oportunidad única para hacer seguramente lo que puede ser la mejor ciudad del noroeste de España, o del norte de España, con una oportunidad histórica.
Y bueno, no sé, ahí cabrían todo tipo de si hablar de plan, si hablar de plan de detalles, si hablar de líneas generales. Pasó también o cuartel de Barreiro en Vigo. Tamén non é tan un centro, pero bueno, tamén un terreno. O que pasa normalmente os políticos que fan é non teño un problema con solución, teño unha solución, busco un problema. Entón, buscas o que lle podes dar uso a eso, é o primeiro que pase. O normal sería, bueno, non sei se pode facer un plan, porque non se privatiza e os propietarios que deciden que fan con ele. Pois pues, pues se pode vender, non? Non. Claro, se puede hacer, ¿no? Se puede hacer la dinero para pagar la deuda de los puertos exteriores. Y se puede pagar perfectamente. Y se puede vender, privatizar, quien lo quiera comprar, el entero, con lotes o cosas por el estilo, pues puede hacer cosas con él. A lo mejor, hay un tema de precios que tiene muy mala prensa, que nos dice, vamos a ver, si este señor está dispuesto a pagar tanto dinero por este terreno, será porque el uso que lleva a dar le compensa y además que le compensa ese tipo de cosas. ¿No? Normalmente, pues, o farase, pues, o algo gobernante, o que sea, repito que sin mala intención, que non o estou criticando, pues, dedicará a un uso. O problema é se sabemos que ese uso que decide o gobernante, ¿no?, vai ser o mellor dos usos, ou vai ser o uso que él entende que é pertinente. E que información ten para darlle ese uso. Porque vais sendo así, vai a unha pelea, ¿no? O normal de vendeo, e o propietario, despois, un farán a TIC, si a TIC ten salida, outros farán vivendas, outros farán outro tipo de cousas. Seguramente se pode lotizar, se pode facer lotes con él. Non sei cual é a solución correcta, porque seguramente será unha solución que diga algún técnico, que diga algún ministro ou algún político. Repito, que non ten por que ser con mala intención. Seguramente fa querendo que Coruña vaya mellor. O problema é se acerta. Leopoldo. Bueno, nada, el chico de barro. Sí, sí. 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 Tiene la palabra Leopoldo, después la tienes tú y cortamos porque estamos fuera de hora, lo siento. Sí. Bueno, nada, yo quería, como historiador de arte, y ainda que yo soy austríaco, bueno, son de Coruña, pero también soy austríaco. Sí. Y pese a todo, como soy Basto sempre provocador, pues a mí provocou, ¿no?, todo isto que dixo sobre o patrimonio, hasta que punto había. Creo que en esto máis que austríacos son máis de Burke, ¿no? Porque creo que sí que hai un patrimonio que pertenece a unha comunidade, hai un patrimonio inmaterial, un material universal que debe ser preservado. Sí. E como además anda a Coruña, pues estou traumatizado por as cousas que vim facer na zona do Ensanche, ¿no? Nos anos 70, de derribar casas que realmente tiñan valor artístico, que eso había como un acordo para facer cousas que hoxe, en fin, cousas que aparecían ou poderían aparecer nos libros de arte, de historia de arte, e sendo sustituídas pois cousas que, en fin, casi todo o mundo coincide que son un gusto pesco, que é unha agresión, digamos, estética, unha contaminación. Isto por unha parte. Eu creo que pese a todo, a planificación ten certas partes positivas, como por exemplo preservar os edificios distinguidos ou que realmente se poden considerar como algo defendible, ¿no? Pues como un acordo. Despois hai outra cuestión, bueno, isto é unha observación, ¿no? En realidad Santiago é unha cidade planificadísima desde o día que fundaron, ¿no? O sea, incluso hai efectos positivos dentro da planificación moi antigos. En 1682, pues, o procurador xeral, que era unha especie de valor do povo municipal, que se chamaba Diego de Romay, foi o arquitecto que fixou as mercedarias, fixou unhas ordenanzas en que prohibían que as casas novas puiden ser construídas con fachadas de chava fitoira, o sea, barrotillo, ¿no?, que son como estas que están ali xuntas a lume, que era como era a maior parte das casas das rúas. Claro, a ele interesaballe porque ele era arquitecto e quería que tiñan casas de fachada de cantería, ¿no?, que era onde podía ter ganancia. Pero o certo é que en realidad mellorou a cousa. Ou, por exemplo, tamén unha certa mellora, porque houve un momento en que se querían comprar casas para construir máis conventos ainda dentro de, por exemplo, das mercedades. O Concello prohibiu, no, tamén por unha razón interesada, que era porque se permitían eso, cada vez habería menos veciños dos que pecheiros, non, quen para os pecheiros, non? Entón mandaron un convento fora, así que, bueno, ás veces un certo nivel de planificación pues non ten por que ser necesariamente negativo, ¿no? Pero asumir as consecuencias. Perdón? Asumir as consecuencias. Que te xerxía unha que perde a casa día tras día. Sí, sí, sí. A zona verde. Pero bueno, isto é xa cuestión de uso. No, no, pues, por eso digo. Claro, claro, pero por eso digo, pero al final, a pregunta é por que o noso material non vale.
Porque son, porque, porque, o sea, en otro lado, ¿no? Digamos, toda esta zona de hospital, que él vive ahí, en Santa Marta. Es que, claro, es decir, digo, si decía un par de ilustres arquitectos galegos, o edificio donde está ahora el Museo de las Peregrinaciones, era mejor tirarlo, porque sé que era un pastiche, querían derribarlo, hacer una cosa de metacrilato, de aceiro, pues yo qué sé, ¿no? Después, metacrilato de aceiro. Hombre, en ese sitio pero por eso no está ni conserva los materiales de la zona ni conserva la escala humana, ¿no? Por eso tú decís que tenía de malo en esa época. Porque en ese sitio en concreto los materiales de antes cada época iba mejorando los materiales, no eran los mismos y no pasaba nada, pero parece que los nosos son feos. Y es muy cierto lo que decía de sobre el obradoiro no es que tenga tres estilos, tiene seis o seis, casi no hay una pedra puesta en el mismo año. Pero están usando el mismo material, ¿eh? Porque como debate, la Torre Eiffel no sé un momento, querían botar abaixo, que era muy fea, que desentonaba con todo. Sí, había puertas que daban vueltas por no pasar por diante. Sí, sí. O Sireno de Vigo, mira que yo tenía biblioteca, eso me acuerdo de un lío que hubo cuando quisiera poner Sireno en Vigo, que era una rompía con todo, y mira ahora que festa le famo, Fidel. Tienes tú la última palabra. Muchas gracias. Profesor Bastos, aproveitando este fío que acaba de sair e volvendo xa ao urbanismo máis pequeno e como exhabitante da zona bella de Santiago de Compostela, con pena, pero ex, que opina dunha das políticas, digamos, controladoras ou de normalización municipal máis habituais que hai agora mesmo, que son as peatonalizacións masivas, as beirarrúas masificadas? Pensa que é unha rehumanización e unha devolución da cidade aos habitantes ou é un camuflaxe dunha maneira de clavarlle as últimas puntas do ataúd ao comercio local, acabar coa actividade, digamos, empresarial pequena dentro deses centros que dá vida nas cidades e conseguir, pois, un turismo borreguil que fai que os habitantes autóctonos abandonemos o centro da cidade e que de todo para turistas sexamos as futuras Venecias? A ver, eu non me meto nisso. Porque é unha cuestión tamén de estética. Pero, bueno, eu veo que os centros comerciais xa non están no centro, están as aforas. Por algo será. Porque é fácil aparcar. A ver, o automóvil, por exemplo, é unha cousa que moi demonizada. Por todo, en xeral, non a xente non lle cae ben. O automóvil é unha gran... ten seus problemas, pero foi un gran invento. Incluso as tecnofeministas dicen que é un invento que liberou a muller en moitos aspectos. Permítelle, por exemplo, ir ao traballo, centralizar as compras, non ter que ir todo o día a comprar, sino comprar un día na semana, levar a carga, a forrar un montón de tempo e un montón de cousas. Claro, entonces, por eso van a comprar, pero si, claro, si expulsas o automóvil das cidades, a mí con razón, aí non me meto, pues, é un criterio estético. Pues claro, pues, a xente que compra vai aí, e agora queren reducir, controlarlo ainda máis, con estas das emisións e as zonas cero, e estas cosas así de cero emisións. Para iso hai solucións de mercado fáciles. En Singapur non prohíben. A quen entra ali, cobranlle. Non moito, un euro, dous, vale? Ti entras aquí, exactamente é un incentivo a non entrar. Pero non prohíbe. Se eu quero levar a miña nai ao médico, ou quero unha cosa así, xa non me deixan entrar. Porque eu teño un coche de 10, só digo así. Non, digo, porque... Pero vamos a ver, eu pago impostos, pago todo, ten imposto de circulación o día, porque non me deixa circular. Se é por costo de cousa, cóbrame cando entre, iso é normal, pero non me prohíbes. En Singapur están facendo así, con cámaras. En cámaras, en vez de multar, mandache o recibo a fin de mes, dos días que pasaches por ali, punto, non pasa nada, ten un precio módico, 2 euros por entrar, bueno, vale, bien, pero se teño que facer un servicio, fago, non me cobra 200 euros de multa, non? Entón, claro, ese é o problema. Que problema? Eu teño un apartamento na zona protegida, digamos, destes. Claro, é un problema, que non teño garaxe, non teño un montón de cosas. De novo facía moita gracia, cando comprei facía moita gracia porque andaba, pero es que agora vou vello. Claro, teño que subir coas bolsas no lombo, non? Entón faixe unha cousa incómoda. Non é unha cousa de que é moi bonito e disfrutas allí da zona de Santiago, pero non é, para unha familia é imposible.
E despois para facer unha cosa así unha persona maior non o ten tan fácil, porque hai moitas costas, hai moitas cousas, sobre todo tens que levar botellas de aceite, de agua, cosas por o estilo, eso non é tan, non é tan cómodo se non, se non tens un auto cerca, e sobre todo se te poñen restriccións de todo tipo. Non? Entonces, claro que hai que ter un coche, por eso se te abandona tipo de cascos, porque non te deixan facer nada deste estilo adecuado a isto. Ora, a petróleo totalmente cousas vos, aí non vou a ser tampouco, hai xente que lle gusta, e sobre todo o turista encanta. O problema é que temos que facer unha cidade post-turista ou povos nativos, que é o debate que hai. Pois si, como sempre, bueno, queremos que se tire un recuerdo, un recuerdo de su paso por la sociedad económica. Parabéns.